Mira, nosotros non damos carnés de nacionalistas, vale? Pero eu entendo que o nacionalismo está no BNG. A título individual, a título colectivo, nós entendemos que o nacionalismo está no BNG, a título colectivo, como organizacións políticas. Porque organizacións que están, obviamente, chegan a acordos con outras forzas políticas a nivel de Estado, con uns enfoques diferentes, pois Dios me perdone, pero para mí non son, vale? Por lo tanto, nós estamos abertos a xente que queira nesta línea traballar conxuntamente e punto, a título individual ou colectivo. Pero, claro, a xente que non está de acordo en manter que... O sea, que non exista autoorganización, é un concepto básico do nacionalismo. Somos nacionalistas porque somos do país, somos forzas políticas do país, que podemos chegar a acordos con outras forzas, pero non mezclados e revueltos. Bueno, unha persona que pensa que vai vir de fora Remedio Esperanza, vale? Esa persona é nacionalista daquela maneira. E nós non damos carnés de nada. Eu creo que aquí o nacionalismo ten que ser capacidade de organización, plantexamentos do país, interés de defensa do país e autoorganización, a todos os niveis, sea político, sindical ou de outro tipo, non?